abrir a fiestra porque Rosalía de Castro é un mundo que está por facer. Un mundo que se abre se o abrimos. En Galiza existen infinitas formas de amencer. Abrente, alborada, clarexa, luzada, rompente. A lírica que abraza os besos de Rosalía por súas cores reveladoras da primeira luz. Imagino a Rosalía no século XIX e vexo unha muller que se aferra as palabras en complexos e fai con elas o que o corazón lle pide a oído en cada instante. Fitas de encaixe, diamantes, armas de construcción masiva ou versos predestinados a forar as conciencias e facer cambalear os piares do inmovilismo. Esa é ela, unha xigante que non precisa respiración asistida, nin prantos, nin ritos florais. Os pulmóns da súa obra aferranse ao futuro e inflanse con forza dun país que respira cultura por cada fe. En Galicia existen infinitas formas de querer, e nós queremos te paxaro, lume, emoción. Queremos te eléctrica e lúa, insumisa e valente. A voz que hoxe portaría unha pancarta na cabeza dunha manifestación contra a violencia machista ao berro de basta xa, querémonos vivas. A que quedaría fónica de solicitar, día tras día, unha maior presenza do galego na escola, na rúa, na vida, na Galicia nosa que se estremece por momentos. Imagina a Rosalía e vexo afirmando, son muller e son galega. Reivindícome como escritora na miña propia lingua e non consinto que ninguén apague a miña voz. Estou tan viva que os meus versos rabuñan as paredes do panteón de galegas ilustres, ata facelas sangrar. Négome a ser unha estranxeira exiliada na miña patria. Quero abarcar toda a luz e contaxiarte. En Galicia existen infinitas formas de chover, como chove miudiño, como miudiño chove, pola banda do Laíño, pola banda del Estrobe. E con esa maxia pronuncio, babuxa, chuvisca, boalla, chuvieira, barruzo, dioido. A lírica que arroupa os versos de Rosalía é un bico anfibio. Debaixo da auga nada pracer, presumindo das súas branquias. Fora dela, quita o traxe de escamas, mete as mans na terra e arrinca un libro e unha flor. Esa coa que hoxe queremos agasallar o mundo. Abrid a fiestra, porque Rosalía de Castro é o mundo que está por facer. Un mundo que se abre se o abrimos. Abrid a fiestra.